pidoles un aplauso para darte a benvida ao grupo e agardo que gocen da representación e antes de que me esqueza tamén, por favor, pidoles que non sonen os teléfonos móviles, que quiten o volumen, por lo menos. As cámaras, por favor, sin flash. Vale? Nada máis, porque todos a disfrutar. Muchas grazas. Falta de brazos. Eche boa cousa, que eu recorde, no almacén axudaban 4 homes, 4. Marchan os de ríos. Eu diría que toda a aldea vais a traballar a cidade. Vais, como renta tarde. Ainda de ser para rodeiras dos camiños. Posos, o río. Xa pasa de unha hora. En antes de entrar, vin desde a horta, xente que collía para cá. O que remeserán eles, e máis o alcalde. Sagán, do Concello mandaron decir que mandarían un representante. Comisión de servizos será. Os estranxeiros seguen coa teima de edificar un hotel aquí. Maravilloso, maravilloso, maravilloso. Quedo abrallada con tanta maravilla. O meu gando, o seu gando, os meus muiños, os seus muiños, cartos, xentes, divisas. Ai, quen pode dar tanto, vir tanto? Sé que esto es rarísima, rarísima. Ai, This is not making it to tanta porfía, señores. Sao, calmo, sao. O dinero. Así podrás saber cómo es el cielo. Eu, como representante da sociedade Country&Slang S.A., somos os legítimos proprietários de todo o bar. Un negocio, sí. Eu non vendo. Por favor, non vaya por outro camiño. Por que deixaches de lado a túa sobrina, a irmá de Antón? Se ela quere vender, que saberemos nós o que ela dirá, o que decidirá? Ela. Ai, Antón e Maisela como verdadeiros fillos. Antón está lonxe, e ti toleas. Dende Alemania, ti crees que van a mover unha perna por externo? Toleas, Dan, toleas. Mira, fai friase. Imos dentro. Desa cabeza ben quente non te interesa. Ainda non somos uns caídos, Dan. Imos, e beberemos por a condenación do que eses pretendes. Sí, ainda non somos os caídos. Imos. Hola, que tal? Como vos vai? Entrada por saída, vimos só para despedirnos, vale? Iso, cosa do niño. Podo colgar? Podo sentar? Esta costa ditosa... Coñecedes a Silvia, a miña muller, non? Se cadra, de pequena, da escola. Pois, un día pasai tantos anos. Margot, saúda a estos señores. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, madame. Ai, non che entendo de idiomas, pero lista sí que che é. Ai, sí, moito. 6 anos para agosto. É día mestra, que vai igual de añadísima, con barandas de pedra,
mollar o solpó de banquiños, farois e moitas cousas máis. Farois. Diso farois abondo, seguro. É cousa decidida. Será un hotel para soñar. Cando acabe, pasaremos aquí uns días de señores. Sempre ilusioné pasearnos polas espesas alfombras dun hotel de primeira sobre o río. Pois non estaría mal, non? Sabe, cando teña tempo, visítenos. Compramos un quinto piso na Avenida Nova. Preciosísimo. Preto do estadio de fútbol. Os domingos pasa un mundo de xente. Ru, déixese ver, muller. Aquilo é outra cousa. Quen eran esas feituras? Que traxados? Os de amoros. Xente fina. Sí que o son. Ainda ter caturados, menos mal que se foron. Conta, que che dixeron? Ai, se soubera. Vayamos ao que nos toca. Darías ben co sitio. Pois claro, de contado. Preguntaches ben nas oficinas. É no segundo piso. Ya sei. Preguntei. Moi ben me atendeu o oficinista. Que home tan alto. Saben o que me dixo? Anda, xa. Que era a rapariga cos ollos máis cincentos que coñecera. Chegamos a cidade agora mesmo. Caterina tamén fai un pouco. Os vai de visitas. Entrade, a porta está aberta. As dúas, como papas, a pasear polo porto. Arriba, abaixo, arriba, abaixo. Moídas, ben moídas. Derreadas. Nin azos quedan. Unha sombra píchame polo medio. Ben, acougado. Son dous fillos, Ruth, a navegar no Risel. Se me explico. Págalle, Andra, págalle. Andades tolas. Mas, por min que non queden. Esta bella irá longe. Non me queda dúbida ninguna. A bo entendedor. Tras unha palabra. Outra vez. O que é curioso é que non te digas nada para ti. Que sei eu, por exemplo, cura de regaño. Botarlle a alguén. Ala, collede e plantade afora. Fora, sí, fora. Plantade afora. Como chegou ben de conta? Un despezo! A min! Habrá que encaixalos! O medo fai cambiar a xente! Vamos, Coruxella! Dímonos que aquí non se nos aprecia. Ai, xa vamos. Déixame que pense. Esta miña memoria. Os ollos
Os ollos son do cor das hortensias. Bonita frase. E a xente que non o cree tanto. O barco xa subía. Ese aparato. Está ben. Como queiras. Pero adiantas algo. Esperei que saísa. Ainda debo peitearme. A chegada é o máis interesante. É boa o corazón, é boa o corpo, é boa os ollos, é boa todo, boa todo, boa todo. Está excitada e agora chove a mares. Non, Ruth. Con este tempo non. Non queres agardar unha escampada? Estou ben como estou. Queres que morra? Que remate o inverno. Non así to mellor. Igual conte que Antonte. E con que teima repito o nome de Antón. Deus, as noites son peores. Que orfeón. Non puiden pegar ollo. Non me fales así da túa tía. É unha crueldade. Ai, a tes, outra vez caída nun marasmo. Fíjese de catro o que sucede. Fai un frío brutal. É algo que se apega a min sen eu querer. Hai que animarse! Ela non ten fame. Está na manía de non probar bocado. Consumida sí que está. En os ollos alade, en notas e a dos osos